As xornadas as vexo de unha maneira tremendamente positiva para seguir ca formación dos adestradores e bueno, pois é unha iniciativa da Federación Galega de Fútbol, do seu colegio de adestradores, que xa digo, é sensacional e pareceme estupendo que haxa moitas cousas disto. Pois na liña, non, da Real Federación Galega de Fútbol, da súa escola de adestradores e do comité tamén de adestradores, non, posibilitar a actualización, a reciclaxe de todos os adestradores galegos para poder seguir no día a día, pois crecendo e tamén compartindo momentos todos xuntos. As iniciativas destas charlas de reciclaxe parecenme estupendas, parecenme unha oportunidade moi boa para encontrarse con adestradores, neste caso pois o día de hoxe estar en Burela e vir hasta aquí e pasar unha tarde con todos os adestradores da zona da Mariña Lucense é moi bo e ademais creo que pois nesta profesión é importante reciclarse, é importante estar a última e, polo tanto, pois, días como o de hoxe fan que tanto nós, os poñentes, como todos os asistentes, pois crezcamos como profesionais e, sobre todo, darlle a noraboa á Federación Galega de Fútbol por todas estas iniciativas que creo que son de altísimo valor e altísimo nivel non só en Galicia, sino en toda España.